Non subir moito tempo nin moita paciencia da señora concelleira e máis do alcalde. Veades, só viñemos a confesarlle que nos sentimos vencidos, así que nos venceron isto das sancións, como se lle poñe 1 millón de euros de sanción. Nos sentimos vencidos das comparecencias. Naturalmente a vostede que vai ser, se cadra, tampouco lle aseguro. Quen seguramente non comparecerá é o novo concelleiro. Os demais non sei. Pero, desde logo, teño que recoñecer que nos derrotaron. Vostede que nos vai a vapulear. Derrotáronos porque as comparecencias teñen unha misión de impulso, de crítica, pero tamén de impulso e de obrigar a aqueles a que se solicita a comparecencia a reflexionar sobre o que están facendo e o que pensa, por lo menos algunha xente, xa non digo a maioría ni toda, por suposto, pero algunha xente que deberían facer e non fan. En ese sentido, non conseguimos, non sendo unhas cantas dimisións, non conseguimos absolutamente nada. E como xa non queremos que dimitan ningún máis de ustedes, pois vamos facer unha comparecencia rápida, suave, nada agresiva. Porque, ademais, sei perfectamente que a señora concelleira non vai facer nin remoto caso. Trátenos como auténticos lixos. Exemplo, a resposta que lle dou a Libertad Plus na comisión informativa de onte, que non lle correspondía contestarlle. Pregúntalle por un asunto de persoal, ela está exercendo de concelleira de Servicios Sociais e de persoal, ata que entrou o concelleiro novo, e pregúntalle por unha cuestión que toca a persoal, porque ela é titular, e toca a Servicios Sociais, que ela estaba cumplindo, que ela estaba... E que esa non é a comisión de persoal, e que, por lo tanto, non lle pensa responder. Cando cheguen á comisión de Servicios Sociais, o próximo día, perdón, cando chegue o luns, o martes, a comisión de personal, vai me dicir que é unha cuestión de servicios sociais e que tampouco me pensa responder. Pero así é que nos torea. Leva 10 meses de concelleira de Facenda e personal e danos a cada capotada, déixenos escornados contra a parede do... E non dimite. Perdón. E non dimite. Aí está, perdón, pero despois non nada. No, déixenos... Ai, ti non sei. Os nosos. Déixenos a nós escornados. Contra as paredes da Praza de Touro. E ala vamos dos. E nin se inmuta, é a persoa máis tranquila que pasou por esa silla. Fíxense se é tranquila, que xa leva moitas broncas, leva escoitado. Botámoslle unha bronca hai 2 meses, porque a anterior comparecencia foi hai 2 meses, e un pensaía, ante a comparecencia, sabendo como as gastan os do BNG, que son crueles, vamos a intentar facer algo, dicir, vamos a ir á comparecencia dentro de 2 meses con algo empezado ou algo feito. Pois nada, o único que fixo foi matricularse nun cursiño. Non nos fixo nin caso. Pero eu non me tuve privada, por favor. Nin tampouco na túa, que parte da vida privada? Parece que non, porque puedes ter un poquito para atrás da cita e miras que estás en vida privada. Que parte da vida privada é non recibir o comité de persoal e dicirlo na prensa e dicirlo a eles porque estás nun cursillo e non podes vir para mañán? Iso é vida privada. É vida privada para unhas cousas e para outras cousas non é. Para disculparte do que non faz, para disculpar, perdoa. É así sempre. Por iso nos gana sempre. É vida privada, vida pública, perdón, para dicirlle ao comité de persoal ou para dicirlle aos veciños de Moaña que non pode atender ao comité de persoal e a ningún outro veciño. Pero é vida privada cando ti lle estás dicindo que é concelleiro de Facenda e debe cumprir coas obrigacións á marxe de que teña dereito a toda a súa vida privada. Cando se usan 2 varas de medir, naturalmente, gañas sempre. Vas a utilizar a vara de medir que mellor che mida o pano.
e eres unha experta. Pois en 2 meses non fixo absolutamente nada. Pero é que non fixo nada en 2 meses, é que non fixo nada en 10 meses. Cando digo nada, e repito, porque xa utilicei a palabra antes, digo no seu pleno significado. O traballo da concelleira delegada de Facenda e Persoal limítase exclusivamente a ordenar que se preparen as listas de facturas que hai que tramitar e a facer as propostas de contratación. É exactamente o único que fai. No mes de setembro, por poñer un caso, prometeunos de que nos ia entregar, así que empezaron as comisións informativas, no mes de setembro, que nos ia entregar os presupostos do ano 2014. Nos preguntamos en todas as comisións, que son 2 cada mes, cando nos dá os presupostos. Pois desta vez tive un ataque de pundonor e dixo, desta vez entrego os presupostos. Entón, dixo, a últimos de semana, as comisións son os martes, vou entregarvos os presupostos. E nós dixemos, si, has entregar, esperamos ao venres, despois ao martes, despois ao xoves, ao outro venres, despois ao luns. Pasaron 3 semanas e non por ela, que ainda non nos dixo nada, senón por a intervención, sabemos que o que lle dixo é manda o porco ao portello outra vez e empeza a facer os presupostos do ano 2015. Pois resulta que este goberno municipal leva 3 anos e medio, ela son responsable na área de Facenda de 10 meses, o anterior concelleiro foi no de bastante máis tempo, e o señor alcalde, ata onde eu coñezo, aínda que ele escapa desas cousas, é fino de cuidado, pois é responsable desde hai 3 anos. Este goberno municipal non presentou ninguns orzamentos en 3 anos e medio. E agora a responsabilidade é súa. Como me deixan tan fácil, eu atremo a facerlle outro vaticinio. Así como lle vaticinei que non ia entregar os presupostos e non nos entregou, non me vou parar a explicar por qué, ainda que se empeña na réplica, explico yo aos veciños, vostedes xa o saben como a min. Vaticinolle que tampouco vai presentar os do ano 2015, un goberno municipal que xa non é que non aprobase ningún orzamento, que iso require negociar, e iso é unha palabra que, polo visto, non coñecen, é que non vai ser capaz de preparar ni un orzamentos. Non foi capaz ata agora, e naturalmente non vai serlo en 8 meses que lle quedan. 4 anos sen orzamentos municipais. Sobre a xestión económica do Concello, xa temos o informe da intervención municipal canto á aplicación do plan de axuste. Está dicindo a berros a interventora, faga vostede algo, mova un papel, prepare un contrato, tome unha decisión, ni un contrato, ni unha decisión. Non ten feito nese aspecto aparentemente nada. Xa, por non ir, por exemplo, ás cuestións relativas ao que é a aplicación das ordenanzas fiscais ou por non ir, por exemplo, o que sería as cuestións relativas ao personal municipal. Luciuse a concelleira hai unhas semanas, aparentemente, pensa que se luciu, cando anunciou que na conta xeral que van remitir, que queren remitir a Madrid, e que está a exposición pública, resulta que lle apareceu o ano pasado un superávit de 700 e pico mil euros. O que non dixo a concelleira, tampouco é a súa obriga, a obriga de dicir o temos a nós, é que esa cantidade é bastante inferior ao que deixaron
como facturas de queixón, aquelas que non foron recoñecidas porque requiren de tramitación orzamentaria ou requiren que sexan presentadas no ano e senón aprobadas a posteriori, deixaron máis de 600.000 euros. Pero non só iso, senón que deixaron sin contabilizar alrededor de outros 700.000, aproximadamente 1.200.000 euros que non se reflicten no resultado da conta xeral. E que agora, tanto nun apartado como noutro, están incrementados en facturas sin consignación orzamentaria, gastos sen consignación orzamentaria, e o que é máis preocupante, pagos que deberían facerse á mancomunidade e non se van poder facer porque non hai consignación, ou pagos que hai que facer en aplicación do préstamo ICO, que vai cobrar efectivamente ou vai detraer, chegado o momento, o banco das contas municipais, pero non van poder contabilizarse. Co cal, cando vostedes se vayan, pois estou de vaticinios. Dado que non vai fazer caso, me dará igual que queden aí os vaticinios. Encontrarémonos a volta de 8 meses con a pé de 3 millóns de euros os que haberá que facerlle acomodo, quer dicir, metelos en orzamento. Sobre un orzamento inicial que malamente pode superar os 7.500.000 euros, con moita sorte, haberá que meter 3 millóns de euros aproximadamente para facer acomodo ou a cantidades pagadas, pero non contabilizadas, ou facturas que están no queixón e están os acreedores chamando, incluso a min, preguntándome que a ver cando as pagamos. E non poderá dicirnos que son nosas, porque aquí no informe da intervención tamén consta a que anos corresponde, cando menos unha parte. Esa é a xestión no apartado económico que iniciou o anterior concelleiro, continuou vostede sen enteirarse, naturalmente, de que estaba continuando algo, e presidiu en todo momento, ou debería telo feito, o alcalde de Moaña. No capítulo de persoal xa a cousa roza o disparate. O disparatado. Supoño que no mes de novembro, alguén de vos é curioso, incluso coleccionista, recordará dous ou tres intervencións sen que ninguén llas pedise e sen que ninguén a obrigase na prensa para anunciar cales ían ser as súas medidas de futuro. Naturalmente estaba de aprobación de presuposto, pasaron 10 meses e nada, pasarán 12 e nada. Pero tamén había perlas tan grandes como as seguintes. Os traballadores municipais van ir traballar 37 horas e media. De agora en diante vai vir un ou dous, era ia ser un ou dous. Dos que non veñen agora os sábados van vir os xoves á tarde a abrir o rexistro. Os traballadores municipais, felices, xeron. Maravilloso. Vindo a traballar 4 horas cada 2 anos, aproximadamente, resulta que imos facer 37 horas e media, 37 horas e media semanais, vamos ter o alcalde contento e ainda por arriba nós vamos cumplir coa lei. Fantástico. Onde hai que firmar? E dixeron así, todos tranquilos, todos contentos. Pois ben, invítoos a que veñan vostedes calquera xoves, ou que teñan un momento libre que pasan por aquí, a ver eses fantásticos traballadores que veñen cumprir as 37 horas e media os xoves pola tarde, a mirar o rexistro aberto. O mellor veñen e é un numenteiro, como ademais os que neste momento non teñen xa traballo os sábados, son persoal que non é do corpo de funcionarios nin dos que traballan aquí na administración, senón que é persoal polo regular de servicios con maior respecto para os seus saberes e para as súas habilidades, se poñen en cuestión outras cousas, pois poderán encontrarse algún albanel, algún
a algún carpinteiro ou a algún xardineiro pois para recoller os papeles e asinarlle. O alcalde, con moi bo criterio, vai e dixo no seu momento que para iso vale calquera. E mira que vou explicarlle, non é que vaya ou non vaya, é que esas persoas teñen asignadas unhas funcións. E como o arquitecto municipal non pode estar tramitando expedientes de servicios sociais, unha persoa oficial de albanería non pode estar facendo traballos de auxiliar administrativo, cae de queixón. Incluso están vostedes desplazando a un local, a un lugar onde está instalado ilegalmente, contra a lei. Pois ben, iso contamos a Freire, despois vamos a contarlle a concelleira, pero ela comprometeu a súa palabra e que habría esperar que o cumprira. A día de hoxe non cumpriu nada. Unha das cousas as que están máis orgullosos, e a concelleira, por suposto, é de que cada vez hai menos traballadores municipais. Reduciron o número de traballadores municipais e non cubriron a oferta pública de emprego. Hai unha oferta pública de emprego do ano 2008 que non rematou de tramitarse e que habería esperar que no ano 2011 o novo goberno, que tiña todo listo e preparado, quedaba únicamente a aprobar as bases de contratación e iniciar, abrir a lista para presentarse ás probas, facer os exames, encontrouse con iso e non fixo nada, quedou ali aparcada a oferta de emprego público. E dirán algúns de vostedes, que aforradores, se non fan falta, mellor que non se traian. Pero que esas plazas, na maior parte dos casos, están cubertas dunha maneira provisional, pero que se lle paga a esos traballadores está aí, é o mesmo. Que ocorre? Está nunha situación de precariedade laboral. E, mentres tanto, tamén o resto de persoas que legitimamente tiñan dereito, polo menos, a aspirar a esas plazas, non poden presentarse. E son plazas de administración, son plazas de policía local e son plazas de servizos e limpeza. A oferta de emprego público, na práctica, anulouse sen darlle explicacións a ninguén. Pero non só iso. Utilizan o sistema perverso de non cubrir as plazas para reducir aparentemente, porque non nos reduciron os gastos en persoal. De aí temos que non haxa en ningún dos servicios municipais prácticamente ninguén. Saben os veciños de Moaña cantos albaneis hai traballando polo Concello de Moaña, oficiais albaneis? Queda un. Aí saiu a saludaría laboral. Estará de vacacións porque será o seu dereito como traballador, señora, creo eu. Pero é traballador do Concello de Moaña, aínda, supoño. Ten un. Miren que non me desmentiu. Soltou unha botaratada e dixo que estaba de vacacións, pero non dixo que só houvese 2 ou 3. Hai un só. Para un concello de 20.000 habitantes temos un oficial albanés só. Pero hai plazas disponibles e non se fai nada por cubrirlas. Saben vostedes cantos electricistas hai? Eso non sei se está. Que vou diga despois a concelleira. Así pasa, por exemplo, que na subida de Meira de Arriba está 3 días o alumeado público sen cerrar da mañá á noite. É que ninguén mo dixo, eu non me enterei, non lle avisaron a ninguén. Tedes que avisarlle a xente, porque había simplemente que cambiar un reloxo contador. Pero iso vese en todas partes. Na administración do Concello, pero é sangrante, sobre todo, na área de servicios. Limpeza municipal. Señora, vai a preguntar as cousas que se están facendo. No, vaya usted a mirarlas.
xa as miro, pero debe mirarlas vostede que é a concelleira da área. A mí non me fai falta mirar, que xa sei quen ten. Xa sei quen ten. Xa, vale. Con iso tamén o dixo todo, espero que constará este inciso. Aparte dunha intromisión, nunha intervención que non lle corresponde, é a idea que ten nos traballadores municipais. Sabe perfectamente a quen ten. A culpa é dos traballadores municipais. Pois debería saber vostede a quen non ten e pedilo. Entende? En vez de saber a quen ten, debía saber a quen non ten e pedilo. Pasa que como ao final da igual, vostede está aquí de paso, pode estar 5 anos a estar de paso, non estou dando nada por sentado, pero está de paso. Non se sinte nin responsable, nin partícipe, nin decide nada, nin lle preocupa nada. Pero iso debía dicir yo tamén aos veciños. A mí o seu problema é que me trae sin cuidado. Diga. Eu seu tamén. Diga. Vale. Continúo. Señora concelleira, a realidade é o que se ve. Os servizos están mantelados por falta de persoal, os centros deportivos están en boa parte degradándose, mal atendidos por necesidades de persoal que non se cubren, os servizos administrativos onde máis persoal sería necesario están desatendidos. Tampouco estou dicindo que en outros casos cumpran, tampouco son deses, que vai facendo por aí a pelota, nós non somos deses, pero non se están cumprindo. E sabe por que foron sustituídos? Quen os vai salvando? Pois que cada 6 meses Rafael Louzán lles manda traballadores, sobre 15, 20 traballadores, con escasa cualificación, pero iso é o de menos, que veñen a traballar por 450 euros ao mes de media. 450 euros ao mes de media. E aplauden coas orellas. E volver ao antigo regime dos contratos basura. Se apretan un pouco máis, eu creo que lle veñen pola roupa e a comida, A parva para principio da mañá e despois a roupa e a comida, como se ia en tempos a labranza. Seguramente lle veñen, pero iso non son dereitos laborais nin é respeto aos traballadores. Vou ir rematando. Este é o panorama. Non lles gusta, nunca lles gusta cando falo. Nunca lles gusta cando falo, será porque se me entende todo. Non lles gusta cando falo, será que se me entende todo. En vez de dicirme, estás equivocado, botanse a rir e dicen, cala a boca. Ai, que parvillo. Se nos damos igual, homes, non te mates. Se te dicen que non me... vencestes, damos todo igual. E a ti iso non podes. Cando non tes pundonor, cando o equipo sale ao campo, indo de último, a moitos puntos na liga, e ainda sale sin pundonor, e non suda a camiseta. Podes dicirlle que lle dé a gana, podes meterlle 20 goles, ou 8, que lle meteron os turcos, e non pasa nada, todos tranquilos, todos contentos. É vos eu mismo. Entón, nós estamos vencidos, pero tamén mirar os veciños tamén, aí non me atrevo eu a afirmar nada, vos estades derrotados. Con iso vou ir acabando. Hai cuestións de persoal importantísimas, as que non te fixeron nin caso, e permítame, é a única faltada que creo que tiven con vostede no día de hoxe, pero só se pode expresar así, algunhas delas por simple ignorancia. É moi importante regular no Concello de Moaña o acceso á segunda actividade. Hai algunhas persoas, moitas, que queren acceder á segunda actividade e a que están frustrando esas aspiracións. E non fixeron nada nin mover un papel para regular o acceso á segunda actividade, que permitiría incluso cubrir moitos dos problemas que están tendo en administración e alixeirar outros servicios onde, efectivamente, a mellor podes pensar que hai que reemplazar xente ou que sobra xente e hai que reorganizarla. Non regularon vostedes
o que é a progresión, non me sale a palabra, o movimento horizontal dentro do persoal, a capacidade de acceso a outros postos ou a capacidade de ascender, ou sea, as posibilidades de ascender. Secretario, por favor. A mobilidade, efectivamente. Non a regularon, e iso non lle sería gasto a maiores ningún. Non sería gasto a maiores ningún, e lle permitiría regularizar moitas situacións, algunhas situacións que en este momento de mellorar a prestación de servizos. E no seu lugar meteronse nunha cousa estrambótica que non saben nin vostedes o que é, e que ao final se deron conta que é un solemne disparate, como é a recatalogación do posto de traballo, porque os anteriores, especialmente o delegado do persoal anterior, era un burro, non sabía o que facía e fixo mal o catálogo. Entón imos vir vos dos que somos listos e vamos facer o catálogo ben. Non moveron ni un papel. Primeiro Freire, con todo o respeto que xa non este de concelleiro, non quero para nada nin utilizar o seu nome nin ofendelo. E agora, nos últimos 10 meses, vostede non moveu ni un papel na famosa reforma da catalogación de posto de traballo, cando non é necesario. Ola que sí. Saben vostedes en que son campeóns? E que seguramente haberá traballadores que lle agradecen. En contratacións sen concurso, en contratacións digitais. Dirán vostedes, os mismos que contratades vos antes, pero nós contratábamos co seu procedimento de contratación máis ou menos, non vou poñer todos os dedos no lume, regular. Vostedes sen procedimento ningún, por narices. Son campeóns en consentir que traballos laborais ou temporais se transformasen en traballos de contratos indefinidos, que pode ser, é dereito do traballador, pero tamén do empregador e obriga porlle remedio, e hai solucións dentro da lei, e non puxeron ninguna. Aquí, quen queira entrar a traballar para sempre no Concello de Moaña, o único que ten é facer unha denuncia. As últimas contratacións son porque hai unha denuncia. Como nos teñen denunciados e seguramente vamos perder, para que vamos perder tempo? Chaval, contratamos e xa está. Iso é indigno. Así está o alcalde, fachendeaba, presumía, hai 2 anos e pico, non sei se agora fará o mesmo, de que todos os traballadores do Concello de Moaña o adoraban. Como non? Como non o van a adorar? Como non o van a adorar? Felices que eran. Ora ben, todas as felicidades se acaban. E a prova de que todas as felicidades se acaban encontra casualmente hoxe na prensa cando veñen dicirlle que deixe de tomarlles o pelo, que reciba o comité de persoal, que negocie con eles o que se comprometeu a negociar e que lle dea solución a tantos problemas como se foron acumulando e que deixaron vostedes pasar ou incluso contribuíron a crear e a aumentar. Cando o goberno municipal novo, o que sexa, pero novo, entra dentro de 8 meses, encontrará gravísimos problemas de facenda simplemente para poder facer un presuposto, simplemente para iso. Xa non digo de económicos ou de caixa. E gravísimos incumprimentos e problemas de persoal. En 4 anos, en 3 anos, limitaronse vostedes a estar e que todo se fose degradando. A culpa é colectiva. O alcalde é o principal culpable, evidentemente, aínda que non queira meterse na pomada. Pero tamén hai unha parte individual que é a da súa falta de entrega e de traballo. Os problemas dos que vostede libremente se entregou. Os problemas dos que debía vostede ocuparse e non se ocupou.
vexo que está vostede fresca como unha rosa, por iso se chama vostede rosa, que non se inmuta ante o que lle diga, e iso faime sentir derrotado, pero ao mesmo tempo, Rosa, faime sentir feliz. Sei que non a ofendo. Ofendo máis a señora esta da fila de diante do que a ofendo a vostede. Ahora que te respondo. Sempre confiei no vosso voto.